Bueno, eu fago xornalismo en Barcelona nunha escola que estamos en permanente asamblea. Realmente a miña primeira manifestación como tal é contra o Consello de Guerra de Burgos e as asambleas en unha escola. A Praza da Universidade é o lugar de convocatoria central do movimento estudiantil que está a 200 metros. A primeira vez que me dan cunha porra na Anca entrando na Rambla, iba do ganchete de Ángel, que era un compañeiro que despois traballou no grupo e deve seguir estando no grupo del periódico de Cataluña. É dicir, que o meu colega era Xavier Binader, co que iba a facer tamén o Festival do Mediterráneo, por exemplo, o Festival del Mediterráneo, porque ele traballaba nunha radio e facía os bolos. Por tanto, estábamos constantemente pendentes do que estaba pasando fora. Era unha escola moi cara fora, e ese foi o xornalismo que queríamos facer xornalismo de rúa, queríamos facer xornalismo con unha presencia e con unha responsabilidade profesional moi forte. Sabíamos que había que activar esas convencións profesionais que estaban desautorizadas na dictadura, como era a cláusula de conciencia, por exemplo, como era a reserva das fontes, como era off the record. Entón, eu formeime nese tipo de regras. Sigo pensando que as regras protexen sempre o débil, non? Iso é unha idea xa da Revolución Francesa, pero me dá a impresión de que hai que voltar un pouco aos principios xerais da igualdade como punto central da cidadanía, non? Entón, é a gran diferencia que vexo co xornalismo de hoxe. Desapareceu a posibilidade de asumir as túas propias responsabilidades no momento en que recolles o material necesario para unha información, contrastas fontes, a elaboras de acordo co que pensas que é interesante nun momento dado e en determinada sociedade. E a cuestión de fondo para min é que durante tempo se pensou nesa idea liberal e se transmitiu esa idea de liberal de que o xornalismo era o espello de... Eu nunca creí nos espellos, para iso atraveso o espello, non? Pero realmente o que é a información e o que é o xornalismo é un operador, é un elemento máis, é un activo dentro da sociedade. Non é reflexo de nada. En todo caso, se é reflexo de algo, é do poder, que é quen controla, neste momento, dunha maneira abusiva, os medios de comunicación. Decido estudar xornalismo por un erro, como casi todo o que fago ben na vida, para entendérmonos. Eu estou vendo a tele, eu son dunha pequena vila, nun medio rural, e a tele é un fenómeno. De feito, a primeira tele que chega a Castro de Riado, o médico, e de vez en cando, o médico, deixaba entrar na súa casa e ver partidos de fútbol ou cosas así. Lembro algo así. E nós temos seguramente a segunda tele que hai na vila. Pola noite víase bastante tele. Víanse todas aquelas, todo que daba a tele, de algún xeito. Aqueles espacio que se chamaba Estudio Aberto, por exemplo, ou algo así, unha especie de obras de teatro inmensas. Estudio 1, con obras de Alejandro Casona, lembro ese tipo de cosas, que a miña mai gustaba moito Alejandro Casona, por exemplo. Bueno, nunha desas hai unha reportaxe dunhos tíos atravesando a Amazonia, que é Miguel de la Cuadra Salcedo,
que van contando as dificultades, toda esa aventura do héroe que pasa moitos traballos e que consigue finalmente vencer a serpe cunha especie de gallita de pau, porque atópanse cunha serpe de cascabel que vai impedir que siga avanzando aquela viaxe heroica. Ben? Entón eu dou unha volta cara ao meu pai e digo: papá, quero ser xornalista, seguramente non con esta palabra, pero... E lembro-me perfectamente que o meu pai me dice: e coido que che viría ben. Estaba eu facendo bacharelato ainda, pero me quedo con aquela idea sempre na cabeza. Entón, de algún xeito, tamén supoño que por alonxarme un pouco máis da casa, meus irmãos estaban estudando en Santiago, quer dizer, polas cousas que queres facer cando pasas da adolescencia, digamos, a gran responsabilidade de moverte soa polo mundo, pois, e alonxarte tamén da casa, pois decido facer xornalismo. E decido Barcelona tamén porque, bueno, solo había en Barcelona e Madrid, e tamén na casa, por algunha razón, gustaba máis Barcelona, supoño que porque Madrid sonaba moi oficialista todo, e vou para Barcelona, quer dizer, vou para aí. Sempre conto, e isto é rigurosamente certo, que cando estou dirixindo a nosa terra e entrevisto a Antón Avilés de Taramancos, que ven por primeira vez de América despois de estar un longo período na emigración, vou non entrevistar a noia con Salvador García Bodaño, que era o seu amigo e era o contacto para eu falar con Avilés, que non o coñecía. Contame que cando chegan alá, él e outro amigo que se chamaba Zamo, e chamaban Zamo, Zamorano, que durmen nunha obra en construción, teñen unhas hamacas de columna a columna, e chegan unha noite a esta obra en construción, por tanto eran o sinteito tamén, e atópanse a un tipo ali durmindo. E dín: vosté que fai aquí? Pois o mesmo que vostedes. Vosté quen é? Pois yo, Miguel de la Cuadra Salcedo. Pois eu, Avilés de Taramancos. Zamo hereda 1 millón de pesetas dunha tía que lle morre na Coruña e deciden atravesar a Amazonia e facer unha reportaxe. Ese é o que eu vin. E aquela cobra estaba amaestrada. Por lo tanto, eu entérome moito despois, cando xa son xornalista e cando estou dirixindo un periódico quasi militante, que a miña decisión viña era dun feito trucado. A palabra xotividade non a pronunciei nunca na miña vida profesional. E sigo sin pronunciála. Só a pronuncio ligado a movimentos fotográficos, como a nova obxectividade, que era xusto pegada á materia, para evitar a idea idealista de outras posibles... E nese momento era contra o pictorialismo, por exemplo, non? Contra ese tipo de estilo fotográfico que bebía das fontes pictóricas aínda. Ben, nunca pronuncio esa palabra porque, obviamente, os feitos teñen consigo o que se chama verdade histórica. Pero neso entran intereses, entran posicións, e eu creo que hai sempre que tomar posición, sobre todo nunha cuestión como a información e a comunicación. Tomar posición que quere decir que é o que interesa saber. Hai unha frase central para min en La Comine, de Peter Watkins, que é: queremos saber, din aquelas mulleres. Temos dereito a saber. Bueno, eso é a información. Cando se cubre esa distancia de non saber, de ocultación, a fornecer o que é necesario para saber, eso é a obxectividade, en todo caso. Foi pouco tempo, foron como 6 meses antes de pasar á clandestinidade, por tanto, é xusto a texullo do 74, eu remato en setembro do 73, porque hai que entregar, hai que facer tesina, era con grau, con traballo fin de carreira, por tanto, remato en setembro do 73, comezo a buscar traballo, lembro como algo absolutamente abismal, era casi imposible para unha rapaza atopar traballo nunha redacción, non lles gustaban as mulleres, lembro-me deso perfectamente. E menos lles gustaban inmediatamente decateime nalgúns casos que xa sabían, inda que militabas clandestinamente, xa sabían por onde te movías, polo tanto xa tiñan información, supoño que da policía e cousas así. E
entro por unha casualidade en el Ideal Gallego porque precisaban para a cidade de Lugo cubrir unha delegación que despois non cubriron. Eu entro na Coruña e foron uns meses que foron os mellores meses para min do xornalismo, sempre tamén o digo neste sentido, porque meu titor foi Toño López Mariño, que había pouco que remataba, que traballaba ali. Estábamos na mesa fronte por fronte, había un sistema de control que te pasaban teletipos e tú preparabas as noticias, había unha serie de códigos de o que se publicaba o que non, pero nunca podías esborrar nada. Simplemente o metías entre unha especie de cuadradillo, de rectángulo, e entón, a veces, e se vían que tú erguías algo que a eles les interesaba poñer, voltaban a incorporalo. Quero dicir que había uns gatekeepers que nos chamaban así no momento, pero uns controleiros moi eficientes. E xa andaban aqueles elementos pretransición, o franquismo moi activo, e lanzaban proclamas absolutamente trasnoitadas, e eu sempre as levantaba e decíame, Toño, ponas, eso é o que hai que poñer, porque así se ve realmente. Entonces aprendíamos moito así, porque eu tiña tendencia a anular o enemigo e el quería que se vise ben, que digamos que cal era a fasquía. Tamén me lembro de toda esa época que o director era Rafael González, que despois soupen que era de Cristianos polo Socialismo, era un andaluz, que era de Sevilla. Eu tuve así algunhas amenazas de proceso e algunhas, porque facía reportaxe, facía información de rúa, e eles sempre me defenderon, é verdade, que sempre respostaron no sentido de respetar as convencións profesionais, non? Por tanto, nese sentido, nunca tuve problema. Cando plazo a clandestinidade, obviamente, xa é outra historia, vou para Porto, ali non podo exercer. Sí que publico con pseudónimo en algunhas revistas e en algúns medios semanais. E cando retorno, intento volver a reincorporarme, que era o meu posto de traballo, aducindo que non me fora por razóns profesionais, sino por persecución política e non me admiten. Entón é cando teño que apuntar un periódico. E por iso polo que se monta con unha especie de crowdfunding da época a nosa terra. Non é boa, é como todo. Decidimos e pensamos que era o que nos diferenciaba e que era o que nos identificaba. Entón era dar a información que non daba o resto, que era a que tuves que ver, sobre todo, cos monopolios, sí, sobre todo falábamos neses termos da época, con todo o que se ocultaba, que estaba ligado naquele momento a autopistas del Atlántico, as celulosas, digamos, esos sectores que se foron facendo cargo de nós, non? De unha maneira xa total neste momento. E, polo tanto, fundamentalmente eran, eu recordo que o número cero, o número cero era unha noticia sobre o conflito, aí sí que era un conflito interno aos mariñeiros, sobre a pesca de baixura, co CAN, co sistema do CAN, e me lembro do título que era Reforma Pesqueira Necesaria, non? Quer dizer, que había sempre o buscar a saída en función do que pensabas que interesaba a maioría, que era o que pretendía representar, non? Polo menos a nivel informativo. Despois tamén sempre me lembro de o que eran as nosas entrevistas, que eu coido que está aí a gran antoloxía da entrevista galega do xornalismo contemporáneo, e me lembro tamén o que eran as seccións abertas. Aí había unha sección que buscábamos as colaboracións profesionais, daquelas persoas especialistas en algo tamén para darlo a coñecer, e ninguén nunca se negou a publicar ali e a trasladar o que sabía. Algúnas seccións fixas xa, feitas pola mesma persona, foron tamén o coido que da antoloxía, xa recuperamos a que escribiu Teruca Conde Pumpido, hoxe no Consello da Xunta, que se chamaba O Dereito e a Razón, veremos cousas realmente asombrosas que tratan, por exemplo, sobre a legalización da píldora, etc. Que eu coido que como material neste momento xa de hemeroteca, polo menos esos tres anos que eu vivín profesionalmente ao redor dese medio, dan para analizar toda unha época do xornalismo na transición, non? E de sacar temas que nunca se trataran, a transformación de todo o que se chamaba dereito de familia, o dereito ao aborto, por exemplo.
Nós tratamos ese tema directamente. Date conta que estamos de novo neso. Por tanto, hai toda unha transformación do que se considera que é a información e a comunicación, e os modelos tamén, e os formatos para trasladar información. Non? Outra das cousas que me parece de grande interese co paso do tempo é o papel que lle demos á imaxe, non? A fotografía, por exemplo, ou a colaboración gráfica, inaugúrase a tira de Xaquín Marín dos pés, despois pasa a outros medios, pero é ali a tira dos pés onde se inauguran, digamos, a primeira tira do xornalismo galego contemporáneo, inaugúrase de alguna maneira a figura do fotoxornalismo entendido como tal, alguén que fai algo co seu propio criterio. Fernando Bellas é un dos nosos fotógrafos, por exemplo, que é un estudiante de medicina que despois se vai dedicar xa, ou se a cámara se vai dedicar ao mundo da imaxe profesional, ou Tino Viz tamén comeza connosco, por exemplo, publicase a primeira contraportada de dedicada a fotógrafos que recuperamos como Xosé Suárez ou como Manolo Ferrol, ou como Casado. Tanto, hai toda unha serie de apostas para recuperar tamén modos expresivos que estuveron sempre no surrealismo e que tiñan prácticamente desaparecido. Sigue un período que deixo a nosa terra. Tento facer así algunhas colaboracións con algunhas revistas do Estado, pero non son moi froitíferas, as posicións son moi diferentes. Decido que deixo o xornalismo, que non me interesa o xornalismo dos anos 80, e que como o que sei facer mellor, ou para o que estou máis preparada, digamos, a nivel de formación xeral, ten que ver coa comunicación, pois reciclome de cara a paso un tempo facendo e estudando o que foi a relación prensa e galeguismo, que é onde fago a miña tesis de licenciatura para facer a convalidación con ciencias da información. Teño unha bolsa da Fundación Gulbenkian, paso un ano en Lisboa tamén estudiando a relación da prensa republicana portuguesa coa chamada xeración Nós e digamos, cos intelectuais galegos pencellados ao que vai ser despois o Partido Galeguista na Segunda República. E, entre tanto, presento-me a unha convocatoria de prazas para a Universidade Autónoma de Barcelona, que é onde tiña feito tamén a tesis de licenciatura, e me vou para Barcelona, incorporo-me ali á universidade, traballo durante un ano tamén, porque ainda che queda eso, e lembro-me que durante moito tempo facía dúas cousas, vir todos os meses en autobús, aquí, era como se tuvese que manter aí o cordón umbilical, pero é unha reacción de venganza porque te expulsan, eu sentíame expulsada, que non conseguía traballo, pois, por tanto, voume vengar e vanme ver, ainda que me den a patada para fora. Entón, viña con moita frecuencia, e por outra banda, dábame vergoña decir que era profesora da universidade, non me sentía dentro da universidade, e seguía dicindo que era xornalista. E seguía dicindo de tal maneira que traballaba moito en prensa, colaboraba na Vanguardia Mujer, por exemplo, e durante un ano mesmo dirixín a sección de reportaxes del Noticiero Universal, nunha época que tuvo de ser periódico de tarde. Ríome porque era un periódico moi especial cando foi esa época. E despois, cando fago a tesi e leo a tesi, pois véxome máis comprometida conmigo mesma e cando realmente decido deixar de ser xornalista definitivamente e de seguir coa apariencia de xornalista e pasar ao mundo da educación pública. Me incursións así de vez en cando unha columna, de vez en cando algo, pero tamén cada vez me pesa máis. Durante un tempo fixen colaboracións en columna, pois, por exemplo, unha sección en Faro de Vigo, despois na nosa terra da Venga Fixen, e gustanme, despois como textos, algúns están publicados en Linguas Mortas, e hai un texto, un díptico que se chama Paula Cooper, unha rapaza condenada a cadeira eléctrica nos Estados Unidos, que me parece que o seguiría escribindo hoxe e conmoveme cada vez que o leo. Pero non me considero que o meu esforzo agora mesmo vaya, teña que ir por aí. E cando digo esforzo é porque é un gran esforzo para min ese tipo de traballo. Non? Eu empecéi, de alguma maneira, eu galeguizo-me a través da escritura. Eu son dunha xeración que obviamente non está alfabetizada en galego, pero que ademais que estaba moi penado. Quer dizer que, bueno,
no instituto, eso sí, ali tiñamos xa algún profesor xa con este coté de resistencia, pero e xa sabíamos que era un símbolo tamén de resistencia e xa sabíamos que era un símbolo que amolaba, pero realmente cando decido dar o paso a utilizar o galego, o dou en Barcelona, cando decido facelo para non ter volta atrás e cando publico un libro de poemas, realmente eu empezo a publicar e fago Para hablar cun eu, cun intro, cun inseuto, este título, ¿no? Tan absolutamente imposible de descodificar, porque quero escribir publicamente en galego e porque quero contactar coa xente que ten esta mesma posición, que non sabía por onde andaba. E entón, a partir de aí, bueno, a escritura tamén é un modo que sempre acompañou todo o que fixen a nivel de espacio público, ¿eh? Mas, que eu non escribo porque precise intimamente, no sentido que se entende intimamente no plano máis convencional, escribir, senón porque é un modo de localizar o que me falta, non? De fora. E de min mesma, claro. Tanto esta, aí tamén aprendín un pouco que esta viaxe constante que eu despois levo tamén, pero levo a todo, E non me dá ningunha vergoña porque o dixen mesmo en tribunais destos oficiais cando me examinaban de algo. A min non me deu nunca ningún medo esa viaxe constante entre o obxectivo e o subxectivo, entre o interior e o exterior, entre o real e o imaxinario e entre a ficción, digamos, e o documentario, non? Por falar destes termos. Quer dizer, isto o inclúo mesmo nos traballos de investigación e ninguén, até o de agora, puido decir que os resultados non foran científicos, cando me movo, por exemplo, no terreno de investigación. O que pasa é que a veces utilizo metodoloxías máis abertas, o que se chaman interpretativas, en plan máis canónico, pero a veces incluso máis intuitivas, non? Cando xa das un paso máis e di, non, vou arriscarme a ir por aquí. E, polo tanto, este tipo de viaxe cotián non me costa ningún esforzo, non? Claro, por qué? Porque, vamos a ver, eu escribo a última novela como tal é do ano 90, pasou moito tempo. Cando eu escribo Mamá Fe no 83, é un libro que desconcerta moito, que agora ten ese tipo de revisi... Agora se revisita como un libro que efectivamente racha con moitos esquemas de linguaxe, sobre todo a nivel temático e a nivel de motivos, etc., pero que hai un público aínda moi flebe para ese tipo de literatura, non nos enganemos, non? Trasalva non digamos, Trasalva é un libro que amola, porque o personaxe claramente Otero Pedrallo, pois bueno, naquele momento en que eu fago o libro aínda el estaba vivo, e despois aínda non estaba revalorizado, e despois tampouco interesa moito esa imaxe e esa mirada dende o femenino que o, bueno, que altera moito moitas visións. Ora hai unha tesis que analizou esa obra ligada tamén co propio Otero e, bueno, por tanto, eu creo que así como conseguía publicar porque había un sector editorial que admitía este tipo de obra, había un público moi pouco sólido e o público que se estaba construindo non iba por aí, iba pola parte escolar. Empezamos a facer a literatura xuvenil a mansalva. E eu nunca fixen literatura xuvenil nin a sei facer, ou tampouco sei se a sei facer, para entendérmelos, non? Tanto non, eso é verdade que este tipo de fenda seina, pero seina de sempre. Non a sei só de cara á literatura, a sei de cara ao xornalismo, a sei na propia universidade. Por tanto, non me sorprende, non? Non me sorprende. Tamén é verdade que a partir dos 90 eu non tuve tempo para escribir. No momento en que eu veño para aquí a montar a facultade, o tempo acaba. Paralízase. Son anos realmente aí, 10 anos, que son absolutamente e rigurosamente opacos, non? Porque non podo facer outra cousa que pôr en marcha, bueno, pois, un proxecto de formación de xornalistas e de persoas que quixeran facer un tipo de obra vencida ao espacio público e ao mundo da comunicación e que, bueno,
que me levou moito, moito traballo, non? No 96, 97 fixemos o primeiro piloto de documental, que despois é o mesmo modelo que aplicaba yo. Simplemente, nos nunha estrutura tamén máis fleve. Nos levábamos de... pero era ese modelo, era institucións, televisións, ou produtores profesionais, pero no noso caso, en aquel momento, era a televisión, e formación. E fixemos vencellados ou en ligamen con que era Compostela Capital Cultural, do 2000, cinco producións, non? Basilio Martín Patino, Llorenç Solé, Joao Botello, Patricio, non sei, faltame alguén, Belkis Belga. Pero fíjate que nos empezamos no 91 e cinco anos máis tarde estábamos montando ese posgrado, que despois non pudemos continuar, por falta de medios e de posibilidades, non? E tiñamos xa o primeiro doctoramento articulado, e tiñamos xa a Álvaro Xisa diseñándonos o novo edificio, e tiñamos unha batalla frontal cos medios que non querían a facultade, porque os medios pensan que ademais de poseer a información teñen que poseer as persoas, polo tanto, queren formar eles as persoas. Decataste? Entón, toda esta batalla, se se vai á época, e o que saía publicado nos medios sobre min, bueno, realmente eu mesma me asombro, e mira que non me importa que me poñan todo tipo de adubíos, non? Pero nese caso, a adxetivación, as falsedades e os ataques frontais eran que non escatimaban vocabulario, non? Casi sempre con pseudónimo, inda que sabemos entre nós quen son os que escriben con pseudónimo, claro. O sabe Leoncio tamén, por exemplo. Eu coido que hai varios obxectivos. Nesto vou parecer o quinto rexemento, non? Pero perfectamente cubertos. Primeiro, unha sociedade dótase de un lugar onde responsabilizarse da formación pública en información e comunicación, non? Por tanto, hai persoas que acceden a ese dereito, non? Segundo, sae unha serie de xeracións que saben moi ben o que ten que facer. E son as primeiras xeracións que saen e que profesionalizan de alguma maneira ámbitos que non existían. Tense casi sempre referido ao dos gabinetes de prensa, por exemplo. Son ámbitos necesarios. Pero tamén noutros moitos medios, na propia televisión e tal. Terceiro, hai o comezo do esfarelamento, no que hoxe xa temos todas as mostras en riba da mesa, pero que comeza moito antes e comeza pola prensa. Tanto empeza a expulsarse e a minimizarse o espacio para a información e a comunicación, e empeza a expulsarse a xente das súas propias responsabilidades, empeza a depauperarse a profesión, non dun modo visible primeiro, pero sí despois dun modo obvio, até a situación actual, en que hai unha reducción dramática de a propia capacidade de responsabilizarte do teu traballo, das condicións en que faz o teu traballo e mesmo de ter traballo. Por tanto, levamos máis de eu poñería prácticamente unha década expulsando as persoas formadas en información e comunicación cara a outros lugares para multitude de oficios e de gañapáns que poda haber por aí. Pero, bueno, é seguramente a primeira avanzadilla de un fenómeno xeral, non? É tamén a primeira, seguramente, o primeiro momento en que non só Galicia, sino outros moitos países ven como todo o investimento que fixeron en no que se chamou benestar, pero no que realmente eran políticas que tentaban cubrir polo menos eses dereitos que igualan, poñemos sempre os mesmos, educación, saúde, habitación, etc., pois se veñen abaixo. É un dos primeiros ámbitos onde se manifesta no campo, obviamente, da educación pública, no campo da información e da comunicación, por suposto.
Bueno, non somos unha excepción, que en ese sentido a experiencia era necesaria, e a recuperación das épocas en que esta experiencia era necesaria volve a estar convertida nun obxectivo. Por tanto, bueno, agora é un momento de resistencia, seguramente, pero que non se pode pechar a porta. Porque entonces non tes necesidade de atravesala, non? Eu coido que sí que é unha dos elementos que, se si consideramos que é un operador, está atravesado por todas as situacións e todas as contradicións que se están dando, non? Sábese un alicerce, sábese unha peza da que non se pode prescindir, pero está neste momento completamente neutralizada desde as fórmulas convencionais, porque obviamente é unha industria pesada, con unhas engranaxes difíciles de desmontar. Entón, que é o que se está producindo en paralelo? Se están producindo outras fórmulas de menos custos, onde efectivamente volves a recuperar a posibilidade da expresión, no sentido da lo que se entendía como liberdade de expresión, non, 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 na fórmula que toda a xente entende. Volves a recuperar esa liberdade de expresión e de decir as cousas, pero non sabes que está pasando na recepción. Eu non considero, ou considero que aínda non se pode falar de xornalismo como comunicación interpersonal. Eu coido que o xornalismo é efectivamente un construtor de espacio público. E, por tanto, é a esa trama aínda non a temos diseñada. Como facer das prácticas que nestes momentos están nas marxes, por moito que se movan, porque tampouco temos o control das vías polas que se moven, É dicir que, obviamente, ninguén é tan inxenua como va a pensar que internet é noso, non? O tecido non está diseñado. Considero que hai unhas prácticas, un tirar para frente, unha hiperactividade, que isto pasa en momentos tamén que non sabes como facer, en todas as situacións. Entonces, pois, seguramente o mecanismo de compensación é facer un número inmenso de cousas diversas para ver se estás acertado con algunha que realmente che dé a saída, non? E eu coido que iso é un pouco o que está pasando. Coido que tamén é un momento de pararse a pensar, non? Como a lembro eu, claro, se eu remato o xornalismo e comezo a traballar en prensa cunha idea fixa, nese sentido, como personaxe de Asteris, ou idea fixa de que vai haber e vai ser posible a revolución, no sentido lato do termo, quer dizer, darlle a volta ao poder e aplicar e recuperar as posibilidades de organizar a sociedade de outra maneira. Coincídeme o exilio no Portugal pós-25 de abril co que sigo pensando que a revolución é posible, e fago desde a Radio Club Portugués un programa de axitación nese senso, e comeza para min a transición pensando que esa transformación é posible. Xa non en termos revolucionarios, cando poño aquí o pé, pero sí en termos do que se chamaba no momento creva, ruptura democrática. Evidentemente que non iban a seguir mandando os mesmos. Inda que non foran desmontadas todas as áreas de grande poder, sí que polo menos algunhas determinantes iban a ser, digamos, partilladas por alguén máis, non? Penso, supoño que como outra moita xente, sobre todo durante aqueles primeiros anos máis inestáveis e que se deron pasos a nivel práctico moi fortes, son as épocas de Adolfo Suárez, non?
que cando efectivamente pois se legalizan os partidos marxistas ou se asiste ao debate social en aspectos como os que falábamos de sexualidade, de dereitos das minorías, etc., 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 ¿no? Hai un momento en que o corte se produce. Comenzan os anos 80 con unha camiñada que aínda non percibimos hasta máis tarde e que seguramente o Estado español é o primeiro en que trae as medidas neoliberais máis fortes, non? E que é o primeiro en poñer políticas neoliberais, pero que non as recoñecíamos como tais, non? Ainda que hai un libro que se chama Como salvar el capitalismo, dunha das fundadoras de ATAC, non? Que se advertía que se estaba preparando todo eso. Entón, vivo desa maneira, é tamén un momento de gran confrontación, non só para desmontar ou tentar desmontar determinadas estruturas do franquismo, como con, digamos, coas propias forzas políticas que se podían mover no mesmo ámbito, no mesmo espazo. Hai unha gran competitividade, que o principio da competitividade está aí metido, que iso é, obviamente, unha práctica que ven do franquismo, do tardo franquismo, e que tamén supoño que se radicaliza coas eleccións. Portanto, todo o que o pasar ao sistema de representación na democracia formal leva a canda así pois, unha serie de exacerbación dos mecanismos competitivos. Isto me refiro a forzas políticas que se moven máis ou menos no mesmo espectro, nun senso amplio. Bueno, non pasa nada. Non pasa nada se se manteñen as regras do xogo e se cada quen se... Pero bueno, tamén empeza xiña nos 80, hai esa... Eu coido que os 80 son uns anos, para min, os anos a década peor. Creo que é unha década absolutamente vacua e que se preparou a nivel de propaganda esa modernización desmontando sectores, botando xente a pobreza, sectores tradicionais, é cando se instala a mentira, isto falo do Estado, cando se instala a mentira como fórmula. Imos a desmontar o naval, pero van a vir unha... E estou falando de referencias empíricamente demostráveis. Vai a vir unha fábrica de vidro italiana para Ferrol, falso. Era todo así. Todo así, non? E veñen as grandes decepcións co que seguramente a democracia formal, tal e como está implantada a nivel do Estado español, dá de sí. Hai unha gran caída da responsabilidade do que se chamaban intelectuais, nese sentido blanchotiano de aquelas persoas que notan precisamente a dor do que lles falta, non? Como fala él. Eu coido que a mediocridade instálase dun modo absoluto e permanece, eu coido que permanece a día de hoxe. Creo os grandes debates que hai en algúns momentos en Francia, cando estaba, por exemplo, en visitas académicas ou noutros países, aquí nunca os vin, só vin o último seguramente ao redor da entrada na OTAN, e en Barcelona, cando eu estaba, formamos o frente, que eran 400 jornalistas contra a Primeira Guerra do Golfo. Non a volvín ver, non? Neste sentido de un gran compromiso. Vamos a ver, claro, eu empecé a militar no ano 70, cando estou estudando, e xusto deixo de militar no 80, cando deixo a nosa terra. Paso esos anos de exilio militando. Levo, sobre todo dende Portugal, pero tamén cando estaba en Barcelona estudando, pero sobre todo desde Portugal levo a relación cos camaradas, digo camaradas porque non recordo que era ninguna muller, eran dos homens, en Europa e en América. América era complicada por moitas razóns, non?
pero ao mesmo tempo era o que nos xunguía ao que quedara da República, non? Luis Soto, que viña desde México, viña sempre a Portugal e así. Portanto, son os anos que hai unha parte ideal con moito peso, o imaginario pesa moito, e facías todo o imposible, e chegabas a facer o imposible. O sea que non... Si se relatan cousas das que se facían, ninguén pensaría que se podían facer. Por tanto, eu realmente estaba dentro de eso, de facer cada día tres cousas imposibles, ¿no? Para ver se mantiña a lógica. E nos 80, claro, eu non só deixo de militar, senón que é cando estou en Barcelona. Tampouco podo falar moito do nacionalismo. O que dá impresión nos 80 é que hai como un gran chouto cara a visibilización e un gran asentamento, digamos, da fórmula, unha gran identificación do que significa como programa. É o que si é verdade, eu considero que as grandes conquistas do nacionalismo galego, que ten unha impronta de clase moi forte, xa dende a orixe, pola propia conformación, das clases sociais no país, e porque tamén, obviamente, é un país obviamente, con dous fenómenos, que un é o fenómeno migratorio, secular, e outro a represión da guerra civil, non? País sin frente de guerra que hai únicamente represión e que queda un medo instalado que se prolonga prácticamente até hai dous días. Eso de non falar, eso de non contar, eso de non querer ter memoria. Ben, eu coido que aí nesas situacións hai algunhas cuestións que son tamén imposíveis de saber como se deron e se deron. É a central sindical máis representativa en moitos sectores, capaz de negociar aínda un convenio de 3.000 postos de traballo para o metal na última folga, que non se volverá a dar porque desaparecerá o metal como sector productivo. Un sector do ensino e con presencia no ensino público de referencia. Traballado tamén en moitos outros ámbitos, non só no puramente, digamos, sindical, pues, se falamos neste sentido, sino espallando... Ten un pouco aquel sentido das... Pues, que eran as antigas casas do povo, non? Ou clubes, non? Os clubes da noite dos proletarios, as gaguetes, non? Te reúnes nun grupo de gaitas e non sei que, e mentras tanto vas facendo panfletos ou cantigas contrarias. Entón, eu considero que ese tipo de polinización dende esa actividade máis vencellada á vida cotiá e á organización da vida e a un mínimo dereito e a dignificación da vida é algo que sí que vai moi, moi vencellado, non? A defensa, por exemplo, da terra, a defensa do medio ambiente, a defensa de ir contra as empresas contaminantes, esa outra cousa imposible que ter impedido no seu momento, por exemplo, a central nuclear en Xove. Cuestións deste xénero naide podería pensar coas forzas objetivas, de novo a palabra objetiva que é tan falsa, que se puderan conseguir. E conseguironse. Entón, conseguironse o coido porque o imaginario que unía era moi forte, igual que o fenómeno nunca máis. O fenómeno nunca máis dáse porque eu coido que a nivel simbólico é tan forte o da Marea Negra, o ver un territorio enteiro, porque isto é todo auga ese territorio, non? Atacado por un enemigo que ademais que sabes que é o que simboliza o poder a nivel mundial, non? Como o petróleo, que é algo que automáticamente move o corpo, non? É algo automático, inda que despois o corpo tende a repregarse cando se ve amenazado, non? Pero coido que eso estivo aí, non? Estivo aí, eu coido que non o deberíamos perder, non? Porque ademais, de algún xeito tamén che permite, e a todo o mundo, a xeña un nacionalista e as outras forzas. Quer dizer que a min gusta moito a diversidade, traballo sempre en proxectos que teñen coa diversidade, coa interculturalidade, con estas cousas que parecen moi á moda, pero non é por eso. E iso fixen antes de que estuveran a moda. É porque considero que o diferente é o que che permite saber cal é o límite onde tens que parar, non? E é o que che permite tamén incorporar cousas que de outra maneira non chegarías a elas. E é o que che permite medrar no senso de carai, alguén me está observando. É dicir, non podo
decir isto e facer outra cousa. Isto ten que ver co feminismo, este tipo de... Decir, seguramente a gran aportación do feminismo é ollo que temos incorporada de tal maneira a dependencia e o papel de subordinadas que nos costa moito traballo facer cadrar o que decimos e o que facemos. Porque podemos decir que efectivamente son igual que calquera, este tío, estou falando en xenérico, obviamente, e en argot, este tío non vai poder conmigo, pero despois resulta que fai de ti un pandeiro. E todo o mundo justifica por razóns sentimentais. Non é iso, querida? Ollo, aí está o perigo. Pois isto mesmo, e esta relación entre o público e o privado, esta importancia de que expreses diante de alguén diferente que che poda dicir, pero agora tens que facelo. Ollo, non vale con decir, temos un programa maravilloso que ten que ver coas nosas posicións e que está harmonizada co que vos plantexamos. Cuidado. Agora hai que mirar o que faz, non? Entón, ese tipo de relación entre os diferentes e entre os que podan decir, bueno, isto serve ou non serve, pero están aí, vou mirar o que din, non? A mí eso é o que creo que ten que haber en todos os lugares. E despois que hai lugares en que para existir precisan, neste caso, de determinada formulación política, non? Que eu considero que pasa aquí. E que, obviamente, a veces pode verse como un problema engadido, pero en todo caso é un problema engadido que xa ven moi labrado ao longo do século e medio, quer dizer, que non se inventan agora os problemas. En todo caso, foron tamén parte dos avances e que considero que ese é o sentido que ten, non? Aparentemente é un fenómeno que enfeblece. Eu non estou moi segura, voltaría a verlo como algo que permite ver máis alá e que permite ver cales son as diferentes posicións. Non vexo prácticas, en cambio, que eso sí me preocuparía, non vexo prácticas contrarias, quer dizer, que unha anule a outra, que eso que sería en todo caso preocupante. Pode que esa mesma situación de facto leve a que outras forzas que non tiñan por que preocuparse teñan que tamén marcar posición sobre problemas como a soberanía, o dereito a decidir, a independencia, etc., que nunca pensarían telas na súa axenda, estou me referindo a Izquierda Unida, por exemplo, o cal tamén é interesante. Bueno, a min, para entendernos, creo que a catastróica, non? Como hai un traballo ligado a Grecia neste momento, é tan clara que non nos queda moita marxe para a disensión gratuita, non? E tampouco empregaría tanto tempo como están empregando en discutir cuestións de listas electorais, non? Pois que empregar todos, e todas, que empregar de 3 días dun congreso, 2 e medio, a repartirse zonas de influencia tamén me parece un síntoma pobre, non? Eu supoño que entran moitos factores en cando xa, digamos, como feito, as cuestións se materializan, non? É verdade que era unha preocupación que eu a veces mandara, cando estaba en Barcelona, como tiña máis tempo, pois mandara un proxecto ao Ministerio, chamábase carta postal en aquel momento, non? Despois veñen a organización desos cursos, despois ven montar na universidade as primeiras materias de documentario, despois ven dar o paso a facer o primeiro documentario dun tema que efectivamente a mí me tiña tocado a nivel de militancia e a nivel de imaginario, que era o Santa Libertade, e eran os anos 60, os anos da gran creencia nas novas fórmulas políticas, nas loitas de liberación, en todo o que, de alguma maneira, dera orixen ao nacionalismo marxista en Galicia, non? A UPG.
Por lo tanto, métome aí. E a partir de aí entra esa cuestión que é o tema que aínda non estamos explicando, non? Os efectos e como nos sigue marcando a Guerra Civil cando me meto en Lister. Terceiro aspecto, mentre tanto vou facendo pequenas cousas ou cousas que teñen que ver con retratos, que teñen moito que ver tamén co que me interesa, que as persoas, ou a través dos seus propios materiais, narrar as persoas, como é o caso de Manuel María, que é unha encárrega, ou a película Cienfuegos, que é un pouco sobre o que a min me vincula a miña nai. E entra xa o que decido que é unha película sobre o feminino, unha película de xénero, unha película que me obrigue a decidir como quero representar precisamente esta cuestión das estranxeiras de si mesmas, por coller unha fórmula da Cristeva, este extrañamento dun feito como as mulleres que emigran soas e non se recoñecen con corpo nin con desexo, e cando empeza ese recoñecemento realmente, aínda que sea a veces con saídas que parecen abismais, e cando volven a localizarse co capacidade, pois bueno, de enamoramento, de solidaridade ou simplemente de fala, de poder falar, que é o caso da cicatriz branca. Bueno, siguen aparecendo aí moitas das cuestións que vou en paralelo facendo e traballando nestos proxectos que se chaman Cine, Diversidade e Redes, como que rematou agora, ou como que estou agora, no que estamos agora, con varios países europeos, que se chama o papel das cinematografías en versión original no espacio digital europeo, non? Portanto, é sempre o mesmo tema que se alonga, que se multiplica con determinados motivos, ou que localizas a veces cando estás traballando algo que te sorprende e que che dá para meterte noutro campo. O que tamén sí que considero que é importantísimo é que calquer país poida construir os obxectos culturais que decida, non? E que non se lle pode negar por unha razón comercial, que é fundamentalmente o que pasaba en moitas ocasións, ou, por exemplo, no caso galego, a ter o seu propio cinema, sobre todo cando ten unha película fundacional como Galicia de Belo, do ano 36, non? E que ten en sí todas as características do que vai ser despois definido como cinema identitario, como cinema nacional, non? Filmar o traballo, filmar o territorio, filmar a fala, aí aparecen as cantigas, etc., etc., etc. Por tanto, aí había tamén un oco que a mí me interesaba atravesar. E que, bueno, me permite facer moitas relacións. A comunicación é un mundo de relacións, non se justifica de outra maneira, e me permite facer moitas relacións, pois, co texto escrito, con elementos sonoros, non? Coa música, con outras imaxes, co mundo de outras imaxes, coas imaxes do real, co imaxinario de determinados feitos, e seguir, de alguna maneira, atravesando esa barreira entre min mesma e o exterior, non? Que é o que, neste caso, unha película, non? Que é para fora. Obe, son 10 anos e é un período que che permite, sobre todo, sentir se estás a gusto aí, non? E se estás a gusto no sentido do que pensabas. Eu considero, e eu digo sempre así, Santa Libertade ainda se viu hai 3 días en Lisboa nunha sesión. Eu considero que calquera, estou falando ahora das longas, Lister ou o que vai ser a cicatriz, que se poderán ver en calquera momento. E que haberá que ir a esas películas para... Quer dizer, que un pouco vou aplicar esa frase dos quebecoas, donde eu me decidí seguramente o cine nunha estadía que fixen en Quebec, que é comprender un país polo seu cinema. Sei que parece o mellor... Non estou dicindo neste sentido como algo persoal, pero considero que se alguén vai a ir ao cinema contemporáneo ligado á idea de cinema identitario, de cinema nacional, seguramente son 3 películas que haxe que ver, non? E entonces, neste senso, este sentido de que eu tiña, da me mencionado o que fago, estaba, pero o que aprendí foi que ademais hai algo que agora me empeza a poseer, non? Que xe antes poseía a imaxe do real para ver que pasaba con ela, ese vestixio, agora hai algo que te empeza a claro, é tamén moi petulante a palabra, seguramente porque estou agora falando moi rápido, non? Pero é como se agora xa
a propia cultura fílmica fose a que tirase de ti cara a determinados lugares, non? E cara a determinadas cousas que mellor xa son moi diferentes as que vai a facer, non o sei. É unha metamorfose como a de Gregory Sanza.